Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Aurelio Blanco Trincado preside unha das institucións culturais e históricas máis importante da provincia de Ourense. O Instituto de Estudios Valdeorreses, ademais de ser membro do noso movimento cultural Nos a Xente do Redor. Hoxe vou poñer voz a un artigo de Aurelio no que nos explica con claridade a figura do gran poeta valdeorrés Xosé Porto Lloso, gran amigo con quen tuven a sorte de compartir recitais e veladas cheas de emoción antes do seu pasamento. Tamén é unha honra para min ter participado no homenaje que fai uns meses o Instituto de Estudios Valdeorreses lle adicou no seu Museo de Obolo. Hai pouco, este instituto nombrou no Valdeorrés Ilustre. Lerei os primeiros parágrafos deste documento que Aurelio regálanos no número 18 da nosa revista para que todos vós continuedes coa revista nas vosas mans a leitura ata o final. Xosé Porto Lloso, un grande como pintor e extraordinario poeta. Fixo honra diso de que ninguén é profeta na súa terra. A pesares de seren reconocido polos críticos da época máis exixentes como un dos mellores pintores galegos do século XX, el, coa súa humildade verdadeiramente evangélica, sabía que era un artista excepcional e doíalle na alma que non o reconocesen como tal, nin como artista, nin como poeta, cando os expertos non acababan de decir si era mellor poeta ou mellor artista. Eu comecei a coñecer ao Lloso, pintor, a través do magno libro que editou Caixa Ourense aló polos anos 80. Non son experto en arte, pero nos meus anos universitarios tiven ocasión de coñecer a moitos artistas, pintores e escultores, de coñecer a súa obra e a súa persoa. Das pinturas do libro tiven un primeiro frechazo, que se consolidou cando coñecín ao artista. Nos últimos anos da súa vida, xa enfermo, mais chegáronme as conversas con el no Hospital do Barco e na súa casa en Balbuxán, para valorar a enorme personalidade que emitía o pintor e poeta. Queridos amigos, continuade con esta revista nas mans, disfrutando deste delicioso artigo que nos ofrece Aurelio. Moitas grazas, Aurelio.